Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal estades? Bueno, voy a intentar recuperar, como siempre, todos los vosos comentarios que me deixastes agora. A ver si son capaz de, como siempre vos digo, de intentar ir recompilándoos todos para saludarvos a todas las personas que estades ahí. A ver si así falamos este pedaciño. A ver, ¿qué tal, María Jesús? Que xa te vin aquí que algún comentario deixaches. Non me deu tempo de lelo aínda. Bueno, que a ver, que lin por aquí, que hai xente nova. Bueno, Maruxa, que tamén saudou antes. Isabel Agustina, que di que estivo que se recuperou, que se recuperou dun reemprazo de Xeón. Yo os teño aquí, que me puxeches antes. Pois benvida de novo, Isabel. Alégrome de que esteas por aquí outra vez. Espero que te quedes, como a sempre. Que máis? Quen máis andaba por aquí? Bueno, comentástesme varias cousas do teatro e de que ides ao teatro. Antes comentaba, quen comentaba por aquí? Rubén Héctor, que di que lle gusta ir ao teatro os sábados pola noite, despois das 9. Bueno, Rubén, parece que es un home de costumes fixos, que non me saía a min agora a palabra. Comentaba tamén Lidia Blanco, que Valle Inclán foi un gran dramaturgo, corrixiuse despois moi ben, xa vexo que estades aí corrixindo, que ás veces os teclados xogan nos malas pasadas, verdade? Rosa Núñez, que di que lle gusta ir os venres ao teatro. Rosa, venres é só cun R, vale? Así de paso vou vos comentando algunhas cuestións. Que máis? Que máis me dicides por aquí? Fala Luz Corbillón e di que é unha fanática do teatro. Luz, acórdate de que oles en H, vale? Rosa Palomanes, hola, boa tarde, Rosa. Maruxa, que tamén, hola, que tal? Di Rosa, digo, Maruxa, di que todos os días leo a prensa en galego, agora estou lendo Contra todo isto, un manifesto rebelde de Manolo Rivas. Moi ben, aí estamos. Dina Bardanca, boa tarde tamén, Dina. Carmen Fuse, que nos di que está lendo As fiandeiras de Antonio Piñeiro. Moi ben, que interesante tamén. Di Mariela Pascual, bueno, isto pareceme espectacular, Mariela. Di que é unha fanática dos shows dos cans e que compite unha vez ao mes. A miña raza é un Doberman, carai, pois a verdade é que a min os Doberman sempre me impoñen moito, porque, bueno, é verdade que supoño que todos temos así algúns prexuízos sobre eles. Rosa, di, gústame moito ir ao teatro, estou moi triste porque a pandemia nos impediu ir aos espectáculos. A min tamén, Rosa, eu boto moito de menos porque era un costume que eu tiña moi asentado para comezar a fin de semana. Ir ao teatro ou ir ao cine. Entón é verdade que agora, bueno, pois parece que se bota bastante en falta, non? Xa sair da casa, socializar, pero ademais ese ritual de buscar a ver que espectáculo teatral había cerca para poder ir. Eu formaba parte dun grupo de teatro afeccionado cando era máis nova. É unha forma de expresión que se debe fomentar para os nenos e mozos. Ai, Rosa, contanos un pouco máis disto. Como se chamaba o teu grupo de teatro? Se alguén estivo por aquí nun grupo de teatro afeccionado, por favor, que non lo conte. Ou se algunha vez nos vosos centros galegos tiveste a oportunidade de participar nunha obra de teatro, contádenolo tamén, vale? María Marelle, por certo, Rosa, está moi ben escrito o teu texto, parabéns. María Marelle, que nos di que vive en Bos Aires. Tábata, Tábata, volveches vir, que ben, que alegría. Xa nos contarás, Tábata, que queremos saber dos teus da evolución, a ver desa sorpresa como vai. Marcia, un saúdo, Marcia, benvida. Que máis? Felipe, importante a nosa fala. Pois sí, Felipe, encántame que esteades por aí. Teño o móvil na man e vou recuperando, sigo recuperando cousiñas da conversa anterior, porque dicía tamén Rubén Héctor que na Federación de Asociacións Galegas de Arxentina que tedes un grupo de teatro. Pois Rubén, contanos que
se tedes, se, que hai diferenzas facedes por idades, se tedes grupos de persoas adultas, de rapazada, tamén contame un pouquiño a ver, se sabes que igual ti non estás o día do que se fai no grupo de teatro, pero se coñeces algunha obra de teatro que se fixese en algún momento, vale? Contanos un pouquiño diso, que a mí gustame moito saber que facedes nos vosos centros galegos, e se non estades en ningún centro galego e facedes pola vosa conta, pois tamén, contádenos. Xaime, que saúda desde México, un saúdo para México. Beatriz Fernández, di que lle gusta ir ao cine o sábado a noite en Bos Aires, en Estrada, Corrientes, hai moitos teatros, pois que sorte. E aquí é verdade que, bueno, en cada cidade grande hai un teatro, cando menos, bueno, hai un teatro, non nas cidades, hai máis dun teatro, pero tamén hai unha, como vos comentaba antes, que hai moitas compañías que van facendo rutas polas vilas galegas, porque, bueno, xa vistes que hai algunhas propostas que coidan de que o teatro chegue aos lugares tamén máis pequenos. Entón, nas programacións culturais de todos os concellos máis pequenos, pois hai sempre algunha obra de teatro que se poida montar así que sexa máis pequena e que se poida montar nunha casa da cultura, por exemplo, de algún centro social da vila. María Jesús, está lendo Que me queres amor, que bonito, verdade? Encantoume cando o lín. Felipe Cid, un cubano galego vivindo en Valencia. Bueno, vai a voltas da vida, verdade, Felipe? Que ben, coa túa filla en Valencia. Pois mira, Valencia ten un clima estupendo. Creo que estes días estades tendo un clima xenial. Por certo, teño que dicir que a fin de semana en Galicia fixe un tempo estupendo e que que estamos mellorando, que estamos indo cara a primavera e que iso tamén se nota. Maruxa, di que lle gusta moito o teatro, é a actividade de lecer que máis fago. No mes de abril penso ir a varias funcións. Que sorte, Maruxa, estás me dando moita envexa agora mesmo. O día da semana que máis me gusta ir ao teatro é o mércores e o venres. Teño amigos actores en Madrid que teñen obras de teatro no Lara e no Arlequín. Bueno, Maruxa, é que como non vas ti ir ti se ti non vas ás obras de teatro tendo amigos actores e actrices, que sorte, isto dame moitísima envexa. Algo que sí que voto de menos das cidades grandes é que haxa moita diversidade, pero é verdade que en Galicia temos bastante oferta. Bueno, se xa non che importa desplazarte polas cidades dunha cidade a outra, pois é verdade que sempre hai propostas moi moi interesantes. Dora, di que teñen o Museo da Emigración Galega, abre na recorrida da Noite dos Museos. E facedes algunha representación? Pregunto, Dora, porque me vou a min agora a cabeza. Que bo, di que claro, di Felipe que en Valencia fai moi bo tempo, claro. Mariela di que son case as 5 en Bos Aires. Que hora é aquí? Pois aquí son as 9 menos 10. Así que, bueno, xa é de noite, pero teño que dicir que desde que empezamos o curso ata agora notase moito o cambio dos días. Agora xa as 8, xa empeza, bueno, anoitece, claro, pero bueno, xa vese o atardecer. Un día, para alguna representación, e vos facer algunha foto de algún atardecer, que se ven moi chulos desde aquí. Ai, Maruxa, moitas grazas polo convite. Madrid é un sitio tamén o que me gusta moito para ir de fin de semana. Dá gusto ir, bueno, dese moita oferta de museos, está xenial. Antes Agustina comentábanos que no 2011 que estivo na Mostra de Teatro de Rivadavia. Que espectacular, espectacular, hai que ir polo menos unha vez na vida. Que di que lle gusta moito Cándido Pazó, que estivo no Centro de Teatro de Bos Aires. Cándido Pazó é un gran actor e tamén escribe textos, algún texto teatral. Galita, di que lle gusta ir ao teatro o sábado pola noite. Pois sí, María Jesús, van medrando os días. E que ben, verdade, que entre que van medrando os días e parece que xa non vai chover, xa non vai seguir chovendo tanto, que bueno, aquí xa sabedes, hai que cruzar os dedos, pero bueno, dá moito gustiño sair fora, estar ao solciño, bueno, aproveitar as últimas horas da tarde no parque, está moi ben, a verdade.
Felipe, que di unha aperta moi grande. Ai, moitas grazas, Felipe. Eu, Felipe, espero que xa que chegaches a nós, que te quedes nas próximas sesións. Creo que se che gustou a sesión de hoxe, seguro que che van gustar as próximas, porque unha cosa que facemos moito, seguro que che poden contar xa os teus compañeiros e compañeiras, é que imos variando moito de tema cada semana. Bueno, cada semana non, cada sesión falamos dun tema diferente. É verdade que hai veces que nos quedan temas por pechar, entón, de algúns dos temas, seguramente teñamos unha segunda parte, sobre todo daqueles que vos interesan máis, vale? Entón, igual tamén traio algunha visita para que non estea falando eu soa, eu poida falar con alguén e que escoitedes voces diferentes e outras formas de falar galego. Que os parecería? Gustaría vos iso? Creo que algo podo argallar. Dora Guerrero di que o dirixía Paco Lores e cantaba a súa filla Lorena Lores. Carai, que ben. Di María Jesús que nos poñemos a raxeira. María Jesús, ahora vais ter que explicar que é poñerse a raxeira, porque igual non o saben, así que veña, explícalles aí, contalles. Rosa Palomares di, foi un grupo chamado Grupo dos 10 Equilibrados, que bo nome, porque éramos 10 persoas, levábamos obras de teatro a estudantes universitarios, especialmente clásicos de Shakespeare, por exemplo. Pois que interesante, non? Moi ben, que bo recordos deses anos, seguro. Mariela, di, a noite dos museos é unha noite con todos os museos da cidade abertos. E que tamén hai a noite, non me acordo como lle chamamos, non lle chamamos a noite dos museos, creo que lle chamamos a noite en branco. Agora estou duvidando, pero sí, tamén temos algo similar. O que pasa que en Galicia non están abertos toda a noite, pero sí que ese día, por exemplo, podes entrar aos museos de balde, non hai que pagar entrada. Que tamén é verdade que hai moitos museos, falaremos un día de museos tamén, porque hai algúns que se poden visitar a distancia, creo que tamén lle podedes sacar moito partido. Boa idea, a que María Jesús, a que lles contes o que estará a raxeira. Eu anímote, non te me libres do asunto, que eu quero que lles contes o que estará a raxeira. A ver, que me dicíades por aí que antes? María Jesús Rodríguez, que mediodía é feminino. Espera, que estou mesturando eu aquí mensaxes. A ver, María Isabel Agustina, pregúntase mediodía feminino. No, mediodía é masculino. Non sei se o dixen eu mal, pero se o dixen antes mal, foi un lapsus lingüe, así que desculpádeme, é masculino. Vale. Que máis? Di Rosa Carmen, boa tarde desde Argentina, ai, desde Buenos Aires, perdón. Gustame moito ir ao teatro a ver ballet. En pandemia vin un programa por vídeo desde o Teatro Colón. É verdade que cando estivemos pechados aquí, houve moitos centros, moitas entidades culturais que tiveron a iniciativa de abrir moitas propostas, e bueno, desta maneira tivemos a oportunidade de ver teatro, de ver espectáculos, de ver películas sen poder sair da casa, que é unha pena, pero bueno, polo menos iso compensaba un pouquiño. Bueno, que sorte, Maruxa está sempre, ela e Rubén Héctor, deixándonos aquí propostas culturais. Hoxe é o domingo 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, 350 poetas, guau, de 93 países recitarán os seus poemas, e tamén haberá poesía en galego con Miguel Anxo Fernán Bello. Que sorte, pois pareceme unha ideaza, a verdade. Di Felipe, di Alana Habana, teño un amigo profesor de lingua galega, enda que cubano, e fai poemas na lingua de Rosalía e Curro. Pois dalles parabéns ao teu amigo Felipe, que estou segura de que fai uns poemas estupendos. Dille que participe no curso, ou se pode de algunha maneira, ou que nos deixe comentarios aínda que o vexa indiferido. E di Galita, que estuda teatro de improvisación. Bueno, Galita, a min esa é unha desas cousas que sempre me queda pendente, que digo, a ver cando teña tempo de facer unhas clases de teatro, non? Porque é verdade que esa traballar co corpo, e traballar a teatralidade, traballar a xestualidade, traballar na proxección da voz, é unha cousa que me gusta moitísimo, e que, bueno, sempre queda pendente, e pareceme xenial. Vale, Rubén, a ver, que digo a Rubén que nos conte máis o teatro, que Rubén, de verdade, que é unha curiosidade, que tampouco te quero meter agora nun problema para que te poñas agora a facer a investigación.
Di Adriana Marcaccio, que parece isto un apelido italiano, ou ten pinta, non? Gústame escoitar, entendo bastante galego. Os meus bisavós, por parte da miña avoa materna, eran galegas da Coruña. Gracias, porque este é un contacto moi importante para min. Pois moitísimas grazas a ti, Adriana. Eu de verdade que espero que te quedes. Espero que te quedes nas próximas sesións para, bueno, pues para ir que o oído se afaga, e que ti nos contes, e que se para a próxima te atreves a escribirnos en galego que o fagas, que baixes todas as leccións, que xa sabedes que están na aula Galicia Aberta, están todas disponibles, as que vimos a toda agora, seguirán subíndose as que vayamos vendo nas próximas semanas. Entón, pois eso, podes entrar e baixalas e facer un repasiño. Laura, que nos di Laura Eiquilis? Di, eu non vou normalmente moito... Perdón, que estou lendo mal. Eu vou normalmente moito ao cine e ao teatro. Fixadevos como leo o, vale? Ainda que se escriba o. Moi ben, Laura. Vos Aires ten moitas propostas, aínda que no o ano 2020 foi moi especial cos peches que tivemos. Pois sí, a verdade é que sí, a ver se podemos recuperar todo ese tempo, verdade? Tabata, podo entender o galego pero non o falo, axúdome co traductor a escribirlles. Bueno, Tabata, pero mira, estás dando un paso moi importante. Eu espero que a forza de escoitarnos e tamén descargando as leccións, e que te animes a ler algún libro, que lean as referencias que vos vou deixando nas leccións en liña, pois así que te vayas animando e que vayas collendo a súa altura, e que nos escribas en galego tamén sen axuda do traductor, que a nós non nos importa que te equivoques, vale? Así axudámosche e tamén te vas a facendo, e dentro de nada esa sorpresa xa vai ser realidade. Dora fala de que en Bos Aires hai microteatro e dura 15 minutos cada obra. Eu fui unha vez a un espectáculo así, Dora, é verdade que, bueno, as propostas teatrais as que teño ido eu habitualmente son máis longas logo, pero, bueno, estas propostas de microteatro son moi, moi, moi interesantes, a verdade que sí. Tes algunha páxina onde se poidan descargar libros en galego? Saúdos desde Caracas. Os meus sogros son da Coruña e antes da pandemia íamos aos veráns. Eu entendo bastante, pero non o escribo. Pois Anaís, agora estás no momento e no lugar adecuado para empezar a escribilo. Nos próximos días vou intentar darvos unha alternativa para ver se podedes, se non descargar, que poidades consultar libros en galego. Vale, teño que acabalo de pechar, pero vou no intentar, polo menos. Vou no intentar, vale? Estou poñendo toda a miña vontade. Que hora o que hora é? Non sei o que te refires, Beatriz, sinto. Ai, sí, Mariela, a cuarentena máis longa do mundo, madre de Dios, que cousa, verdade? E aquí agora mesmo non estamos en cuarentena, pero é verdade que temos toque de queda, seguimos tendo que estar ás 10 na casa, os bares están abertos só ata 6, a hostelería, e que máis, bueno, temos las dificultades, non sei que tal estades nos vosos países, contádeme se queredes por aquí para compartilo, pero bueno, eu creo que pouquiño a pouco pois xa iremos avanzando, eu espero que sí, que vayamos avanzando. Felipe, dinos, eu estuve no curso de teatro en Santiago co profesor Pazos, falecido, galego uruguayo. Que sorte, verdad, de participar desas propostas que ás veces pois son irrepetibles. Adriana, o apelido dos meus avós maternos é Feal. Pois mira, non coñezo ningún Feal, pero Adriana, se vas para atrás para a primeira sesión, primeira ou segunda, non recordo agora, deixei unha páxina web para que poidades averiguar en que concellos de Galicia abunda máis os vosos apelidos. Así que podes volver cara atrás, non sei se buscas en vídeo, sei que na páxina de Galicia Aberta podes dar seguro co vídeo, a sesión 1 ou a 2, creo. Tamén está no material para que podes consultar a páxina, vale? E despois xa nos contarás o próximo día se atopaches familia túa por aí espallada por Galicia. Festival de poesía en liña. Ah, que lle estás preguntando a Maruxa. Vale, Beatriz. Maruxa, contesta ya a Beatriz que che está preguntando onde é o festival de poesía en liña. Creo que deixa un Maruxa antes o enlace. Se ides para atrás, creo que podedes atopar.
E despois está aquí María Jesús dicindo ya a Maruxa, pero pasamo enlace. Neferet di, eu fixen teatro desde pequena e máis de maior na miña universidade. A miña, vale, que é feminino, a miña irmandade traballa nunha compañía. Ai, espera, igual eu estou entendendo mal. Meu irmandade traballa nunha compañía de circo en Galicia. Contanos isto, explícanos isto, Neferet, porque creo que estou entendendo algo mal. Di Mari, hola Concha, eu son, non son de ir moito ao teatro, pero nunca me perdo os músicos que veñen de Galicia a actuar a Bos Aires. Bueno, genial, que che vou dicir eu? Que se te dé a oportunidade de escoitar música en galego, que o fagades. Tamén durante a pandemia houbo algunhas actuacións. Tamén vos deixarei moitas referencias de música galega, vale? Non sei se en YouTube ese, que tamén hai algunhas, pero vou vos deixar listas de Spotify que creo que vos van gustar moito, e ademais podelas escoitar coa versión de balde. Vou vos deixar algunhas cousiñas que creo que vos van gustar moito. Xa, pero isto todo estou vos facendo aquí spoiler para dentro duns días. Di Lonxa Mariela pregunta. Bueno, pregunta, non sei se preguntas. Lonxa larga. Non sei, lonxe é que non está cerca, que está a moita distancia. E longa é que ten moito tamaño. Pero non sei se é iso que estás preguntando, Mariela. María Jesús, claro, é que María Jesús en Pamplona, bueno, tedes claro, cada comunidade autónoma réxese por unha normativa diferente, verdade? María Dolores Ferreiro, eu falo pouquiño, leo o xornal de Galicia na web, moi ben. Tamén deixarei máis referencias das que tedes de medios de comunicación en liña, en aberto, para que poidades lelos, vale? Pero pouquiño a pouco, que senón aturullámonos con tantas propostas. A min gustaríame saber se vos parece interesante o material que vos deixo da lección, para que ampliedes sobre o tema, pois cando vos deixo a páxina web dos María Casares, por exemplo, ou esta páxina que vos deixei para que soubese desde mulleres galegas que fixeron cousas que son coñecidas, bueno, gustaríame saber se lle sacades partido a iso. Se non lle botades unha ollada, bueno, a mí gustaríame moito que o fixésedes na medida en que vos guste, tamén que poidades, porque así podedes ler moitas cousas diferentes. Eu sei que ás veces sacar, atopar libros en formato electrónico é complicado, quizáis, sacar tempo para ler cousas longas tamén é complicado, pero bueno, sacar tempo para ler as noticias dunha páxina web dun tema determinado creo que é máis factible. Podedelo facer igual se tedes traxectos largos en transporte público, ou en tempos mortos, pois mentras vas de comer, ou, bueno, non sei, que estou aquí divagando e igual non vos apetece, pero de verdade que todas as propostas que vos deixo están ben escollidas, porque poño moitas cousas das que despois incluso ás veces non me dá tempo de comentarvos aquí con vosco, para non eternizarme tampouco no monólogo e ter oportunidade de lervos, pero que creo que se vos interesan os temas que tratamos, creo que aí que podedes investigar. E moitas veces, ademais, tamén vos vou nomeando xente, pois como a Maruxa Mallo, etc., para que, bueno, que teñade a oportunidade de coñecer persoeiros que son moi importantes dentro da cultura galega, dentro e fora das nosas fronteiras, para que investiguedes e para que busquedes, igual nos vosos centros galegos, tedes incluso máis información de algunha destas persoas, porque é verdade que hai moitos escritores, algúns artistas, etc., que desenvolveron a súa carreira profesional pois en Cuba, en Argentina, en Venezuela, bueno, en, non sei, por aí, por moitos países de Latinoamérica, e quizáis incluso vostedes máis información deles da que temos nos aquí conservadela nos vosos centros. Maruxa, bueno, vale, que está contestando aí Maruxa, moi ben Maruxa, que facendo de relacións públicas, así se fai. Elisabete, que nos di que bota moito de menos ir ao teatro, habitualmente os venres e os sábados, mas despois da pandemia non foi posible. Os teatros non están abertos ao público, xa. É que, bueno, botamos tantas cousas en falta, verdade?
a ver se por fin conseguimos agora no verán, pois quizáis propostas diferentes, o aire libre, como que vos comentaba do cine, non? Isto de, pois, non podes ir ao cine nun lugar pechado, pois que nos leven o cine a un lugar aberto e podelo ver, pois, en pantallas xigantes aí coa túa familia ou coas túas amizades. Bueno, non sei, pareceme que é unha proposta moi chula para a primavera-verán, que vos xa casi ides para o inverno, non? Creo, case todos e todas. Bueno, non sei, dependerá dos casos. Di Mariela, eu vin varias obras de teatro en liña perante o primeiro ano de pandemia. Durante, vale? Perante, dice cando queremos dicir en presenza física de alguén, vale? Durante o ano da pandemia. Sería como diante, vale? Perante, diante. Non é o mesmo, claro, e perdese todo o esencial da representación e experiencia teatral, pero foi unha ocasión para ver máis cousas, desde logo, Mariel, estou totalmente de acordo. Por exemplo, no sitio de internet Timbre 4, tamén o Teatro de Cervantes, ambos os dous son sitios de teatro de Bos Aires, pero creo que se poden ver en todo o mundo. Pois, Mariela, moitísimas grazas pola túa recomendación e parabéns polo texto, porque fora desa chega que choi fixen, está moi, moi ben escrito. Estou moi contenta cos progresos que estades facendo, a verdade é que sí. Hai moita xente escondida por aí por detrás que non está escondendo, que eu sei que estades, porque sei que escribides moita máis xente da que... Perdón, escribides menos xente da que está desvéndonos e a mí gustaríame que todos intervísedes de alguna maneira cun textiño pequeno contándonos algo o que a vos vos apeteza. Se non vos apetece falar de teatro, de facer teatro, non pasa nada, pero contádenos algo. Cal é a forma correcta de todos os ou todos os? Cal é a diferenza? Vale, o vídeo pregunta. Pois a ver, tanto todos os como a todos os na escrita son válidas, vale? Podedes escoller calquera das dúas. Quizáis un día falo vos deste mellor na presentación para poder facelo monólogo con algo así máis preparado. Bueno, para facer esta distinción, igual que dicimos, hai algunhas palabras en galego que podemos escribir de dúas maneiras. Unha delas son é a segunda forma do artigo, todos os ou todolos, ou comprar lo pan ou comprar o pan, vale? Iso sempre para a escrita. Na oralidade é necesario que fagamos sempre a contracción. Entón, estes casos de todos los, sempre se pronunciaría na oralidade todos, igual que escribimos de acordo, pero pronunciamos sempre de acordo, ou escribimos ao cine, pero sempre dicimos o cine, vale? Son contraccións que se dan na escrita, perdón, ao revés, contraccións que non se dan na escrita, pero que sí que se fan na oralidade. Tamén vos hei incluir no material algunhas contraccións para que saibades como contraen as distintas preposicións cos artigos, por exemplo, que contraen moito, e tamén cos demostrativos, que tamén contraen. Creo que nalgúnha das unidades que falamos disto algo xa comentei, pero hei no e incluir algunhas contraccións máis para que vos quede clara esta cuestión, vale? Espero que che solucionase a dúbida o vídeo. En todo caso, que saibas que valen as dúas e que... que vou tratar entón o tema un pouco máis polo miúdo dun día. Sempre vos vou adiantando cousas que vou ir tratando, pero claro, que van xurdindo tantas dúbidas, verdade? Que quero ir pouquinho a pouco para non aturullarvos. Para min o máis importante é que o que vos conte, que vos quede claro. Despois iremos ir avanzando. Ah, o teu irmán. Ai, o teu irmán traballa nunha compañía de teatro en Galicia. Ai, Neferet, pois contanos que compañía de teatro é. Fai un pouco de publicidade, dinos como se chama o teu irmán. Bueno, se queres, pero, por favor, contanos un pouco máis se xa apetece, vale? Aí estamos, María Jesús. Poñerse a raxeira e popularmente poñerse ao sol. Pois moi ben escrito e moi bendito. Iso é moito...
que aproveitamos os galegos, como xa sabedes, bueno, os galegos e quizáis en Pamplona tamén, como xa sabedes, que sempre me queixo eu de que non temos tantas horas de sol como nos gustaría, tan pronto como vemos unha rayola, ve de xente así estomballada nos parques, aproveitando o calorciño. Ai, Maruxa, pois moitas grazas, alégrome de que vos resulten interesantes as ligazóns, porque, bueno, espero que poidades velas, vale? Ou que, bueno, se non todas, porque xa sei que ás veces quizáis son moitas, pois que lonxa é prolongado no tempo. Non, Mariela, lonxe é, por exemplo, ti podes dicir que este libro está cerca e, se o poño ali, digo, este libro está lonxe. Vale, entón, é un adverbio de lugar. Vale, cerca, lonxe. Vale, entón, prolongada no tempo, para decir prolongado no tempo, diríamos que é algo que é longo ou que é duradeiro. Tamén podería valer. Vale. Vale, xa vexo que repasades todas as ligazóns. Imos ter aulas de Historia de Galicia? Sí, imos ter aulas de Historia de Galicia. Estou buscando, bueno, creo que xa o teño pechado, que veña alguén que sabe de Historia de Galicia contárvolo, para que non o faga eu, que, bueno, eu son filóloga. Entón, bueno, sei algo de Historia de Galicia, pero creo que vou a topar a alguén que ten tamén ganas de estar aquí convosco e que vos conte as cousas así máis relevantes da Historia de Galicia. Xa vos digo que, bueno, intentaremos, como sempre, deixarvos enlaces para que poidades ampliar a información, vale? Pero, bueno, que en todo caso imos falar dos acontecementos máis relevantes de cada un dos momentos da historia. E se vemos que non nos dá ahora para facer unha, o sea, para contalo todo, como é probable que non nos dea, pois intentaremos facer unha segunda hora. Iso vai depender tamén de que vos nos digades se vos apetece, se non, etcétera, vale? Como xa sabedes, temos un programa feito, pero se despois imos introducir, o sea, se a vos apetece que introduzamos cousas novas, pois xa sabedes que temos disposición para facelo. Entón, se en algunha sesión se queda curtiña ou se nos queda algo por comentar, porque é verdade que ás veces na primeira parte, cando preparo o material e volo conto, bueno, ás veces pois intento tamén axustar o tempo para non estar tantísimos minutos falando eu sin verbos e sin, bueno, sin interactuar con vos, que isto apetéceme tamén moito, non? Por que os nenos no cole non teñen clase de Historia Galega? Bueno, a ver, o currículo educativo en Galicia depende do currículo educativo que se fai para todo o Estado, para toda España. Entón, é verdade que hai unha parte, unha pequena parte de Historia de Galicia, seguramente é bastante pequena. Eu creo que, bueno, que sí, que debería haber máis, se debería falar máis de Historia de Galicia ao longo do sistema educativo. Sería moi interesante. A mí pareceme que a historia é fundamental para entender quen somos e por que somos así e por que estamos no punto no que estamos, non? Creo que a historia que nos marca, eu creo que a Historia de Galicia está marcada por varios acontecementos que son clave, que xa vos digo, que xa vos contará alguén que sabe máis que a min. Eu sempre vos falo das cousas, por suposto, nunca como especialista. Eu non son especialista en teatro nin en cine, pero, bueno, en canto que usuaria, creo que vos podo trasladar algunha información que é importante. No que ten que ver coa historia, como temos a oportunidade de que nos lo conte alguén, pois ímonos aproveitar diso e nos próximos días pois xa vos avisarei. A ver como o facemos, vale? Felipe, di, fun hai 27 anos a Habana coa revista Cova Céltica. Carai. Ah, fundei hai 27 anos na Habana a revista Cova Céltica. Tamén teño editados dous libros. O primeiro Ferrol
a súa comarca, historia e existencia. Segundo, Galegos de Cuba, de dous e máis xeracións, os dous editados por Sotelo Branco. Sotelo Branco, pois sí, claro, Sotelo Branco é unha editorial con moito percorrido en Galicia, por suposto. Pois parabéns, Felipe, non coñecía as túas obras, pero agora einas buscar. Se tes algún enlace por aí que nos queiras deixar aquí, por favor, faino, vale, para que os teus compañeiros te teñan localizado. Di Laura, o bisavó do meu marido foi un escritor galego, Manuel Lois Vázquez, vale, que fixo o libro Horas perdidas en galego e castelán no ano 1889. Carai, bueno, un escritor na familia. Iso sempre dá seguro para moitas historias interesantes. Rosa Carmen di, Maruxa Mallo viviu en Bos Aires, pois sí, e fixo algunhas obras. Sí, sí, Maruxa Mallo traballou moito na diáspora en Bos Aires. Bueno, eu a verdade que non coñezo, o sea, non tiven a sorte nin sequera de ver ningún fotograma de ningunha obra súa, pero vin así algunha foto que me parece que ten, bueno, non sei, que destila, irradia moita personalidade, non? Non sei se vos sabedes algo máis dela que nos poidades contar, por favor, se é así, moito máis do que vos contei eu, pois compartido connosco, vale? Rosa, se queres, se te apetece. Mariela, que di que material dixo sobre as mulleres, por exemplo, ben xenial. Ai, pois estupendo, alegrome moitísimo de que lle saquedes partido. Xo estuvo a facer para a xente do Centro Galego da Plata, de La Plata, Arxentina, unha actividade para que coñezamos a máis mulleres galegas célebres. Que ben, alegrome moitísimo. Xa preparará algo e aínda non o vin en detalle, pero hoxe seguramente vou me inspirar para facer medrar a idea. Ai, pois faime moita ilusión. Faime moita ilusión que lle saquedes partido. Rosa, grazas Concha por todas estas investigacións de lectura e material de tempo en galego que nos vas mandar. Vale, moitas grazas a vos. É moi importante adquirir facilidade para escribir, o que me resulta moi difícil, xa que teño portugués como lingua materna. Moi ben, Rosa, pois estás escribindo estupendísimamente. É verdade que, bueno, pois cando traballamos con linguas que son de procedencia, o sea, que proceden todas do mesmo tronco común, do latín, pois a intercomprensión entre elas é moito máis fácil, pero tamén, como son tan similares, pois é verdade, bueno, que hai moitos elementos comuns. Entón, iso ven moi ben para que nos entendamos, pero ás veces tamén, pois lévate o erro de e isto dirase así ou así. Pero non pasa nada, Rosa. O importante é que vayas probando, que vayas vendo, que te vas sentindo cómoda, que vayas aquí escribindo. Por exemplo, este texto está moi ben escrito, creo que non ten nada que eu sinale para cambiar. Non ten, está todo perfecto, así que eu creo que vas por moi bo camiño. Parabéns. María Casares, estivo en Bos Aires. Pois sí, María Casares, creo que vos lo comentei antes, estivo de xira por Latinoamérica e tamén en, non sei se en Bos Aires, agora mesmo xa me lío, pero sí, estivo de xira por Latinoamérica. De feito, foi en Latinoamérica onde ela se aproximou máis ao galego, porque, bueno, xa vos contei que ela escapou por razóns políticas de Galicia. Entón, bueno, o seu achegamento de novo ao galego foi a partir, parece ser, desa xira que fixo, tamén, efectivamente, como foi con unha obra de teatro, pois sí, fixo representacións teatrais por Latinoamérica. Agora mesmo non recordo en que países estivo, pero seguro que estivo en Bos Aires. Bueno, pois se coñecedes a alguén que tivese a oportunidade de vela, por favor, preguntadelle, vamos, facedelle un terceiro grau incluso. A ver, Rosa, que di que tiven a sorte de poder baixar a Fiestra Baleira, a obra de teatro, gustoume moito. Moi ben, o sea, que xa leches unha obra en galego. Se queredes unha obra de teatro para nenos, esta, vou dicir unha agora que a min marcoume na infancia, que é O Achado do Castro, chamase O Achado do Castro. Quizáis, como leva publicada algúns anos, sexa máis fácil, senón agora, inmediatamente, pois que cando poidades acceder ás vosas bibliotecas, que igual que este ali. Di Adriana, gustaríame coñecer as músicas e danzas galegas como muiñeiras e
Jotas, pois mira, Adrián, hai uns meses a xente da asociación Queixumes dos Pinos de Ourense fixo uns obradoiros de baile. Entón, bueno, pois igual te a oportunidade de volver participar nunha iniciativa así que seguro que che gustaría moito. Dina, que di que fago taller de teatro en castelán aquí en Montevideo. Que ben, Dina, seguro que é unha experiencia estupenda, que sí. Terá unha aula que tratará de danza galega. Pois o que lle estaba comentando antes a túa compañeira, sí que se fixo hai uns meses. A verdade é que agora mesmo non sei se se vai volver facer, pero en todo caso, como xa sou de seguidoras e seguidores da páxina, seguro que se fai e de sabelo, seguro que vai estar aquí, así que, bueno, ídelo disfrutar moito, estou convencida. Que máis? Que di María del Carmen? Di, eu son integrante do coro Airiños da Nosa Terra, do Partido da Estrada en Bos Aires. Bueno, é que sempre me... É que estas entidades todas que nomeades, cando nos estudábamos pois parte da literatura galega na emigración ou movemento cultural de Galicia na emigración, pois facían referencia aos nosos profes a moitas destas entidades, entón, pois é como, bueno, daquela era, estaba todo como tan lonxe, porque nunca coñeces a ninguén que este aí, e coñecer a alguén que estea nas entidades, pois é como, bueno, non sei, dá moita proximidade. Que cantades? Que cantades no coro? Contádeme, que agora quero saber eu máis. Ai, Guillermo, vale, a ver, que estimos facer aquí publicidade. Neferet, contanos que sou irmán, chamase Guillermo Porta Gómez e que traballa na compañía Pista 4. Bueno, pois, como antes vos deixei unha páxina web onde podedes consultar todas as compañías de teatro galego, podedes entrar en Pista 4 e ver a Guillermo e ver en que obras de teatro participa. E así igual ata podemos velo próximamente en algunha obra, verdade, Neferet? A ver se podemos saudalo pronto. Dille que se apunta ao curso. Di Beatriz que historia galega que sí, que lle apetece, vale, xenial. María del Carmen tamén di que a historia de Galicia é estupendo, pois falaremos de historia de Galicia. Felipe, fala de Olegario Sotelo Blanco, fundador da editora, un bo ourensán como meus catro avós, é amigo, pois claro, sempre hai que ter amigos galegos en todos os sitios. María del Carmen Montoto, di Mari González Rouco, escritora e xornalista argentina, dedicada ás colectividades. Vale, pois se tedes algunha referencia súa tamén non la podedes deixar aquí. Que máis? Bueno, que Felipe que nos deixa. Chao, Felipe. Felipe, esperamos ten a próxima sesión, eh? Non te vayas vir agora a aparecer por aquí e non volver nunca máis. Bueno, antes tamén vin, aproveito para recuperar algunhas mensaxes que me quedaron sen ler de antes, que Wendy díxenos que non está aínda falando galego, pero que está escribindo cousas galegas en liña e deixou no outro chat un xornal que está escribindo. Pois parabéns, Wendy. Alégrome moitísimo de que esteas practicando en galego. Espero que te poidamos ir lendo. Tamén Lidia, que comentaba que María Casares foi a máis grande actriz. Mellor ao revés, Lidia, a actriz máis grande ou a actriz máis grande, sí, mellor, que para que quede ben a idea. Carmen Fuse, que saudou antes, aínda que creo que xa lín algo de Carmen por aí que agora. Mila Villanueva, un saúdo, Mila. María Jesús Rodríguez, que nos dicía antes que ela fala a diario, senón en persoa, por teléfono, nas videochamadas coa familia. Aí estamos, hai que aproveitar as novas tecnoloxías para todo, tamén para isto. E Galita, di que ten clases de teatro virtuais. Bueno, isto xa me parece, vamos, nivel, vamos, pero moi, moi, moi profesional. Buscar a fórmula para ter clases de teatro en liña, que xenial, verdade? Ás veces, se atopamos a fórmula, podemos atopar. Se nos gusta facer teatro, hai que facelo a través da pantalla, pois fese a través da pantalla. Que máis di por aquí?
Claro, Galita di que ten pouco con quen falar en galego. Bueno, recordo vos que Rubén Héctor comentou antes, bueno, antes non o comentou, pero comentou-lo eu, que sempre teñen un faladoiro que é os sábados e que seguro que está encantadísimo de convidarvos a todas as persoas que aínda non sabedes del, vale? Que máis por aquí? A ver, que me quedan cousiñas atrás. Ai, María de Carmen Montoto di que cantamos no coro en idioma galego arxentino. Bueno, encanta a mí so de que lle chamedes o castelán de Arxentina arxentino. É verdade que tedes, aparte tedes un sotaque, unha prosodia tan bonita. A mí é que me gusta moito, xa vos lo dixen máis veces, que me gusta moito cando oio escoitar o galego con sotaques, con acentos de outros lugares. E o acento arxentino pareceme, bueno, que moi sonoro, a verdade. María Elena Donsión, boas noites, unha aperta, graciñas. María Elena, non sei se chegas ou se te marchas, espero que esteas chegando, que te quedes. María del Carmen Montoto, que di que teñen vídeos en YouTube. Ah, bueno, pois xa verás, faltan uns minutos para irte ver. Di Rosa Carmen, os obradoiros de danza tradicional fanse todos os anos e son buenísimos, os profesores moi exitosos, creo que cerquiña do mes de xaneiro. Bueno, pois mira, xa te dele aí a referencia. O meu marido é o cantautor galego Laureano López Loe, radicado en Bos Aires, de Masí, de Ourense. Bueno, pero que ben, que temos artistas por todo o mundo. Laura, creo que ti foches que nos contaches un día que aprenderás a falar galego co teu marido, pode ser. Contánolo despois aquí, vale? Porque agora, como ás veces, bueno, é verdade que xa empezo a identificarvos, faime sempre moita ilusión acordarme das cosas que me contades, pero ás veces teño así algunhas historias aínda un pouco confusas. Entón, gustaríame moito saber se estía que aprendeches a falar galego pola túa parella. Boas noites, Emil, benvido. Beatriz Fernández di, Laura, teu marido e fillo Manuel López e Celia, que era presidente de Hijos de Ayuntamiento de Masí en Bos Aires. Mi papá Jesús Fernández era moi amigo del, gardo un recordo imborrable cho de cariño de Manolo López e temos fotos guardadas. Bueno, pareceme xenial que ademais teñamos a posibilidade de atoparnos con xente, de que faledes con xente que igual hai tempo que non vedes ou que te dé a referencia. Rubén Héctor di, manden o correo e envíolles todo sobre o faladoio dos sábados no Zoom. Mandadelle o correo a Rubén Héctor que vos convida ao Zoom e bueno, tedes unha oportunidade estupenda para que o grupo sexa grande, para escoitar a falar de moitos temas diferentes. E creo que seguro que está moi ben, claro. Máis cousiñas que me quedaron pendentes por aquí antes. María Jesús Rodríguez Victoria dicía que lle gustan moito os musicais e as comedias. E eu sempre me esquezo, pero agora xa me dei conta que María Jesús é a prima de Maruxa, que sempre nos contan, creo que xa contaron varias anécdotas por aquí polo chat desas aventuras pola terra chá, por Cospeito. A que sí, vedes como me acordo. Vale, que máis cousiñasme? Ai, María del Carmen Lores di, eu son máis espectadora, mas escribín un conto en castelán, era unha xogada de brisca na miña aldea, dous contos e as cousas que xurdían nesa xuntanza de veciños, e meu fillo levou no colexo Santiago Apóstol de Bos Aires e representaron no fogar de ancians. Pois que ilusión, verdade, María del Carmen? Estou segura de que todo o mundo recibiu con moito cariño. Por certo, as xogadas de brisca, vos xogades as cartas? Porque aquí o de xogar as cartas nas festas xa vos contei que, vamos, facémolo sempre. E a brisca, o tute, eu non sei moitos xogos, sei xogar o tute, a brisca e a escoba, pero igual vos coñecedes máis xogos. Vos xogades as cartas, contádeme. Mariela, di que pequeniño o mundo. Rubén, que di que o sábado falarán de teatro de clown galego. Pois que ben, hai algunhas cousiñas que non me deu tempo de contarvos sobre os monicreques, que hai tamén un mundo tamén aí por explorar. Se teño oportunidade, meterei non algunha sesión a posteriori, vale, para que poidamos ver tamén algo sobre iso.
Di Maruxa, boa memoria, profe, si somos primas unidas por cospeito, pero unha en Ávila e outra en Madrid. Bueno, pero importante ter a cospeito como elemento de unión, que así te dé la excusa de volver sempre, verdade? Eu xa teño ligazón para a charla do sábado por Zoom. Aí estamos, facendo plans para a fin de semana, que é moi importante sempre. Que máis? Que máis me contades por aquí? A ver, é que teño así algunhas cousiñas perdidas que me quedaron de antes. Non sei se se fun capaz de recuperalas todas. Espero que sí. A ver. Vale. A ver se recuperei todas. Que me estades dicindo? Creo que xa contestei o de mediodía, verdade? Vale. A ver. Mila Iki díxonos antes, o mércores é o teu día favorito para ir ao teatro, Mila? Por qué? Contanos por qué. Igual resulta que o mércores hai algo que nos non sabemos e queremos saber o segredo, Carmen Fuse, que nos dicía antes, gústame ir os venres coa miña filla. Ai, a min, para min, o de ir ao teatro, o cine os venres, vamos, é que me encantaba. Sobre todo, gustábame especialmente ir ao teatro, máis co cine. O cine tamén, pero teñame relacionada eu o venres co de ir aos teatros, co de ir ao teatro. Di María Jesús Rodríguez que en Pamplona teatro non temos. Como non tedes teatro en Pamplona, María Jesús? Algún teatro teredes, non? Explícanos iso, que non sei, non entendeu moi ben. Seguro que algo de teatro tedes, non? Miriam Calvo, que nos deu ante as boas tardes desde Montevideo, tamén nos saudou Anaís Ramos, que é a primeira vez que está na clase. Anaís, benvida, espero que te quedes. E que nos escribas algo por aquí, por favor. Contanos de onde és, cal é a túa relación con Galicia, xa que é a túa primeira vez, aproveita para presentarte. Miriam, que dá as boas tardes desde Montevideo. Pois moi benvidos desde Montevideo. Ai, Carmen, que comentaba que no Patronato de Cultura Galega de Montevideo que tamén tedes un grupo de teatro. Carmen, pois contanos se tedes grupo de teatro de persoas adultas, de rapazada. Contádenos un pouquiño disto para que nos saibamos. Igual resulta que atopamos máis xente por aquí que se apunta ao teatro. E por certo, en relación con isto, os que tedes grupos de teatro nos centros galegos, que representades obras en galego ou representades obras en castelán? Contádeme tamén, vale? Senón, a ver, se... Bueno, como vos digo, con estas referencias e con alguna máis, igual atopades algún texto galego que vos pareza interesante, non? María del Carmen di... acá xogamos a brisca máis a escoba, pero o truco... O xogo máis importante é o truco. Pois eu o truco non sei xogar, pero non sei xogar nada, vamos. Bueno, en realidade non sei xogar moito a nada, pero eu intento disimular e ás veces ata gaño. Sonsire Peña, desde Mérida, Venezuela, pois benvida. E tamén espero que ti te quedes por aquí. Saúdanos nalgún momento, escríbenos por aquí para que saibamos que segues, vale? Horacio, que nos deu a boa tarde. Tibisai, tamén é alguén que anda novo por aquí, unha persoa nova por aquí, benvida. Graciela Ávila tamén nos dixo hola. Ai, creo que debeu haber algún problemiña en algún momento que me dicíades que non se oía, pero bueno, agora sí. Rosario, desde Santos, Brasil, que nos manda saúdos. Pois moitos saúdos tamén para a xente de Brasil que nos está desescoitando. Encantaríame que escribirades tamén un textiño, vale? Sobre todo para ver un pouco que vos parece todo isto que estamos falando, as vosas experiencias falando e escribindo galego, para ver tamén que vos gusta máis do que estamos comentando. Gústame moito saber se vos gusta o que vos conto ou se non vos gusta. Como vos digo, pois xa que me propoñedes que falemos de historia de Galicia, falaremos de historia de Galicia con esta persoa. De momento non vos vou dar máis pistas, pero sí que vos digo que sabe máis de historia de Galicia, de historia, que a min, porque é licenciado en historia,
así que estou segura de que vos vai parecer moi interesante, e así tamén oídes alguén falar que non sexa eu todo o tempo. Verdade? A ver, quen nos di María Jesús? Ai, di María del Carmen, que o truco que é un xogo moi mentireiro. Ten pinta, ten pinta. María Jesús di que no Largo Galego non temos teatro, Pamplona si ten. Ah, vale, vale, agora entendinte, vale. No Largo Galego non tedes teatro, Pamplona si que ten. Xa me parecía a min raro que Pamplona non tivese un teatro. Teatro Gallarre, moi ben. Di María del Carmen que lle gusta moito xogar a brisca. Son ben, ben mentireira pa xogala. Pois iso é, iso... iso é unha vantaxe, porque saber botar órdagos e tal é moi importante. Que máis? Teño un poema. María del Carmen Lores di que ten un poema para Ballín Clan, foi un mestre de teatro. Vale, Manuela Priegue. Dixo Manuela Priegue Baña: aínda que son galega, meus pais trouxéronme para Bos Aires. Pois Manuela, benvida. Non sei cantos anos levas en Bos Aires, pero bueno, pois como naceches en Galicia, estiveches a non sei que, seguramente tes unha chea de recordos. Escríbenos tamén por aquí, por favor, e así coñecemos un pouquiño máis, pareceche? Se te apetece, e se non queres escribirnos hoxe e te animas nas próximas sesións, por favor, xa sabes que estamos encantadísimas de escoitar, de ler, pero queremos saber un poquinho máis de vos, porque é verdade que sabedes, como ben dixo Maruxa, que teño boa memoria, que me vou quedando cos vosos nomes, cos vosas historias, e entón así tamén nos imos coñecendo un pouquinho máis, verdade? Pois Luz Corbillón, que me dicía antes que tal estou. Pois moi ben, Luz, a verdade é que estou moi ben, moi contenta porque estea chegando a primavera, porque os días sean máis longos, por estar aquí con vosco, por pensar en argallar cousas novas para as próximas sesións. Sigo elaborando material para que o que vos suba que vos pareza interesante. Eu estou encantada de saber que estades aí do outro lado. A ver, que me comentades por aquí agora? Dina: o truco é un xogo de cartas típico daqui, pero xógase diferente en Uruguai e Argentina. Pois a verdade é que non o coñezo nada, eu creo que aquí non se xoga. Ni meu pai rachou a mesa ao botar a brisca co puño. Bolso Carlos, moi lindo. Pois un saúdo para Uruguai. Non sei se te chamas Bolso ou Carlos, porque igual Carlos é apelido. Bueno, pois un saúdo para Uruguai. Contanos en que lugar de Uruguai estás. Desde onde nos estás escoitando de Uruguai? Rosa di: a última vez que fun ao teatro antes da pandemia fun ver a Carlos Núñez no Teatro de Colón de Bos Aires, unha fermosura. Pois que gran oportunidade, verdade? A ver se podemos volver pronto. María del Carmen Lores: son da parroquia de Noalla, levo 56 anos en Bos Aires. Bueno, xa son aniños en Bos Aires, agora xa eres metade galega, metade bonaerense, non? Claudia López: eu fun a filla de Bos Aires con obras por fora do circuito comercial. O FIBA de Bos Aires. Vas a ter que contar que é iso, que non sei o que é, agora quero saber máis. Carlos, desde Minas Lavalleja. Moi ben, Carlos, pois benvido ao curso, espero tamén que te quedes e que nos vayas escribindo. Se nos queres contar aquí cal é a túa relación con Galicia, pois estaremos encantados de saber un pouquiño máis de ti. Vale, moi ben, a ver se atopo aquí máis comentarios. Hai algunhas persoas que vos fostes remitindo uns aos outros, pero non escribistes nada. Eu quero que me escribades, quero que nos contedes algo. Dicía antes María del Carmen Lores: eu falo a diario co meu pai, co meu pai e cos meus curmáns cando falo con eles. Moi ben, o importante non perdelo o ritmo, non perdela a dinámica de traballo. De traballo non, de falar, de traballo tampouco se pode perder a dinámica. Bueno, pois eu digo vos o que vos digo sempre, que para min é un placer estar aquí con vosco, que é un placer saber que todo o que vos conto que vos parece interesante, que estou encantada de ver como escribides, me escribides textos
é que estes textos cada vez están mellor escritos, xa perfectos, moitos deles con cousiñas moi pequeniñas para solucionar. Eu espero que sigamos aquí, que me sigades vendo, que as persoas que estades chegando novas, que vos animedes a participar no chat, vale, porque eu xa sabedes que se podo, que vos leo a todos e a todas. Emprazo vos o próximo día, que xa sabedes, teremos un tema novo, diferente, con material novo tamén para que lle botedes unha ollada, para aprender algo máis de gramática, como sempre, sen agobiarnos, vale, o da gramática. Imos pouquiño a pouco. Se non somos capaces de facelo ben a primeira, pois quédanos aí de referencia para ir practicando. Eu estou vendo realmente que segundo ides lendo, ídelo utilizando ben na práctica, así que estupendo. Laura ainda nos di aquí que fun ver o Teatro Principal General San Martín a obra Happyland, recomendo bolos. Bueno, por encima deixa de recomendacións, para cando eu vaya por de xira por por Latinoamérica, vou ir vervos a todos, xa veredes, oxalá, sería xeñal. Bueno, que como vos digo, que estas son, facemos así ideas para cando sexa. En todo caso, como a sempre, moitísimas grazas por estar aí. Vémonos o xoves na próxima sesión, vale? Chao.